Están practicando un xenocidio en Palestina e o Partido Popular ven aquí a xustificar eses bombardeos, esa ocupación, esa invasión, a violación do dereito internacional e dos dereitos humanos porque non le gusta el gobierno de los ayatolás. É un despropósito e insisto que marchamos de aquí eu polo menos bastante máis escandalizada do que me esperaba cando entrei pola porta desta Cámara. Señor Pazos, por favor. Terminemos o pleno en paz. Eso. Terminemos o pleno en paz. Terminemos o pleno en paz, claro, e estemos á altura das circunstancias e dos tempos que nos tocou vivir, señorías. O Partido Popular nin está do lado correcto da historia, nin moito menos do lado do sentir maioritario do pobo galego. Non me esperaba nada menos de quen se negou a condenar neste Parlamento o xenocidio cometido polo Estado de Israel contra o pobo palestino, que non lo veían, e iso que non lo retransmitían a todos pola tele, polas redes sociais, e ata o denunciou a ONU. Recibiron o alto representante diplomático dese Estado de Israel mentras resoaban as bombas e o xenocidio en Gaza e Cisxordania. E agora, señora Varela, señorías do Partido Popular, veñen aquí a aplaudir cas orellas e a facer seguidismo do trumpismo, do imperialismo e das agresións que violan o dereito internacional